Bueno, pois hoxe vou vos contando. Hoxe decidimos darlle unha sorpresa a unha persoa traendo de invitado a unha estrella nacional e prácticamente mundial. A persona que lle vamos dar a sorpresa non sabe nada. Creo, non sabe nada. Eso que casi meta pata antes Mon. Foi por ali porque Mon é tan listo é, que foi por ali e dixeche o nombre do invitado e casi sale el de maquillaje. Que dices? Sí. A semana pasada pasou moi mal porque tuvo moito dolor, estuvo moi jodido e queríamos lle dar un cariño moi bonito e vamos lle dar ao grandísimo Daniel Fernández Carril. Que pasa, que che dixeron que tiñas que ir pa aí? Porque teño... Non, non sei, non me acordo. Sí, tens que ir pa aí, pero non sabías se che dixeron ou non. Sí, porque normalmente vas aquí. Bueno, unha vez fun aí tamén, o sea que... No, normalmente vas aquí. Eu non sei a que veño. E non cagache nada, mon, que eu non esgotei nada. Pero xe vas aí porque hoxe estás aí e a túa sorpresa vai entrar por aquí. É lá moi grande, eu. Como estás? Un coche novo. Como estás? Ben, estes días ben, non hai moita queixa. Ahora, en serio, sabes algo da sorpresa ou non? Ou intuyes ou dices tú que pode ser por aí? Non, porque o que non intuya que non vin a Richard aí, nin falei con ele. É que a semana pasada estuvo Richard aquí, o uruguayo que... Vente que volve Richard e tal e cual, vamos onde Richard que é un cachondo. Tú pensas que ao mellor é que volve Richard? Non lo vin aí xa, malo será que viña. Non é Richard. A semana pasada tú eche jodido de verdad. Estou jodido. Tú eche jodido de verdad porque me chamache pola mañá de que tiñas moito dolor e que non ibas poder ir. Estou moi jodido. Hoxe estás mellor. Pois estou ben, só estou mal o sábado á noite que, bueno, oye, de mal a mal, pois, pero domingo ben, eu Porque xe ben. tú cando dices que estuveche mal, quer dicir, non é ai, doíame... Non, que tens que dar na casa ali no sofá, non podo estar no Tú todo. cando estás mal de dolor a tope non podes salir da casa. Non, nin do sofá. Porque as posturas que teño, como contraio os músculos todos, se estou de pé moito peor. Entonces, deito-me no sofá, normalmente boca abaixo, que este codo xa o teño fastidiado de estar así apoiado boca abaixo. E pólleme así xa a mellor Pero postura. neses casos non tes unha medicina de rescate? Tiña o fentanilo, pero quitaron. Como fentanilo? Fentanilo? Por que ría xente o fentanilo? En serio? Pero pastillas? 8 anos. No, carallo, tiña un oso lingual, tiña un que era, iba a decir parnifar, para inhalar, non? Inhalar, John Chupachus, que é o máis forte que hai. Chupachus fala todas as Porque o energías. fentanilo é máis fuerte que a morfina ou que? 100 veces máis. Canto? 100. Como 100? 100 veces máis fuerte, sí. 100 veces máis fuerte que a morfina? Correcto. Eu estou no tomando moito tempo, así que é verdad que no momento iba ben, pero o corpo vai coñendo tolerancia e as últimas veces se tiene que tomar unha cantidad grande. Entonces, por eso me puxeron o veneno de caracol marino, que é 1000 veces máis fuerte que a morfina. Isto é verdade, leva metido no corpo veneno de caracol marino. Está resguardado, que non pensa xente que está aí flotando ni nada deso. Bueno, entón queríamos que hoxe vamos a dar unha cousa que che vai gustar moito e eu creo que che vai emocionar. Creo, o sea, emocionar, que che vai gustar, porque eu creo que che gusta. Tú vaime correxindo se me equivoco. A ti que... A ver, vamos a intentar chegar ao A ver, sitio. vai indo. A ti, dime cousas que che gusten moito. A miña moza. Cousas que... A miña moza, así, vale. Máis cousas, non? Vale. Algo que me guste moito é un loquiño dos coches, sabes? Eres loco dos coches. Sou bastante loco, deste dirás quedadas é todo son eu iso. Vale. Bastante. Fuche loco dos coches sempre, antes do accidente e todo. Antes do accidente era dar moto, pero ahora a moto non teño moito equilibrio, entón se A paro partir do accidente xa te metiche máis ao rollo dos Sí, coches. fun copiloto durante 8 anos tamén. É verdad que tú fuche copiloto de rallies. Copiloto rallies, un copiloto buenísimo, era normal, pero o copiloto sabía poucos, entonces iba a todos que podía. Está escaso, o piloto sai, ahora copilotos, porque o copiloto malo que ten é que nunca pode ganar un rally, pero sí que pode perdelo, entonces é fastidiado. A vos teña culpa. No, o que pasa é que tú non podes fer que el gane, pero sí que podes fer que el perda, sabes? Entonces Non é, ganei porque o copiloto é moi bon, Correcto, no. Perdín porque o copiloto é un inútil. Correcto. Nunca mellor dito. Que bueno. Ao final, No decía. Non pasa nada. Perdón, hecho porque sei que a miña abuela chamaba inútil sempre. Que daches inútil a abuela, discapacitado e tal. O sea, gente día, como estás inútil, ya non había maneira. Eu en todos os traballos que tuve chamaron inútil en todos. Xa somos dous. No, pero con razón, O sea, non... Con razón, sí. Vale, rallies, vas ben por aí. Vou ben por aí, carallo. Sí. Entonces vou ben por aí. Claro, bueno, eu deixei no canto me puxeron o aparato. Dentro de aproximadamente 2 minutos vai entrar por esa porta dese plató algo que vas flipar. Dentro de, sí, 2 minutos. Por eso me Pero que vas flipar.
Por eso preguntaban, ¿me has entrado por la garaxe ou por o parking? Eu, por o parking. Va a entrar un coche dentro de 1 minuto e medio con un tío subido encima que foi 5 veces campeón de España. Entón sei quen é. Xa sei quen é, pero bueno, oye. Xa sei quen é. Con ese dato se me dar moito... Non sei se sabes quen é ou non, non Sei digas quen é. por si acaso metes a pata. Non, a patas, tiño unha persoa... Joder, Vaya foto, hoxe está sembrado. Eso. No, non digo ningún piloto por se mete a pata, Claro. pero eu creo que sí. Este é moi crack, Xa sei, eu xa Este sei. é... É máis, creo un ídolo, que corrín contra el, É un ídolo, cando tipo, estaba empezando. Corrín, o sea, íbamos os dos nos coches, fixo que pude a nós tamén, sabes, que tampouco era... Espera a ver se vas ben. É galego, o que diste? No, O que gallegos tal, primos hermanos. Gallegos sí, Non sei por onde me vas ahora mismo. non sabes nada do tema, non? Bueno, espero que che guste, porque é para que o disfrutes ti. Hoxe ven a pintar a Mona Land Rover e darlle unha bonita sorpresa a Dani, o 5 veces campeón de España, o piloto asturiano galego Cohete Suárez! Sabía, al ser 5 veces campeón de España. Cohete, que tal? Benvido, Dani. ¿Qué tal, tío? ¿Cómo vas? Bien, ahí vamos. Ahora lo extraño, joder, me cago en ti. ¿Por? Fui copiloto 8 años Ya lo sé, sí. y ahora lo extraño mucho. Bueno. Es más, creo que corrimos contra vosotros en el de Coruña, Pero para Ferrol. Callejo, que é de aquí Ay, a perdón, asturiano, asturiano. En Ferrol, contra ti, que tú tens un R2 Max, creo, un C2. Eu? Sí. No, Non te GT. das cuenta, non foi R2, un copiloto GT. Que era un GT, bueno, pero C2. 2009. Sí, correcto, Sí. vale, sí. Entonces, sí, corrín contra él, corrín con él, o sea, non contra él, tampouco... E quen gañou? Eu, que carajo, sí, non me acordo nin de lexos, Non me acordo que cenei onte, como para acordarme do que ganou. Este coche Coche de de verdad. antes ahora. O coche. Isto flipa, che. Auténtico. Pois Dani, é para ti. Gracias. Extraño este olor, Cheira ben, Sí. Extraño olor a gasolina. Queres entrar no seu lado? No, Home. de entrar no seu lado. No, pero o meu lado era este. No, eu vino sempre acá. Tú prefieres de copiloto? Eu fui copiloto. Mira como cheira. No, este olor é unha maravilla. As muletas tiras, que todas xa non me fan falta. Se vou no coche. Ala vai que non entro. Espera, que non me dou na perna. Entras millor ao faltarche a perna, entras máis fácil. Paro sei limpia. Paran solos. Ah, joder. Viste que se entrega e xa te veo limpia, sabes? Viste do limpia post. Se vin ao cupé. Este coche que no que andas ahora, y estás aquí Ai, que entrenando. maravilla. No, bueno, ahora vine a darle la sorpresa a Dani y empezamos el Ay, vale, jueves qué maravilla. y la semana que viene empezamos el Campeonato de España. A semana que ven. Sí. Entonces foi 5 veces campeón de España, 3 veces do supercampeonato de rally e 2 de rally de montaña. Viste como bajo bien, cuidado. Lo extraño, Bueno, pues mira, a ver. No puedo Esto- correr. Me jubilaron ya por un... Esto cohete ao precio que se está poniendo a gasolina Mira, ahora, veremos, sédate por aí, cohete. Uf, Gasolina Porque esto leva gasolina normal. no. 111 Octanos. octanos. E día canto está o litro, 111. O litro deste. Sí, día canto está 8 ahora. euros. 8 euros o litro. E este non sube. Cando corren as 5, sí, ahora está... No, oito. sube hasta... Lo notamos porque sube hasta la lata. Dice, no, subió el precio porque el envase viene en bidones de 50 litros y dice, no, es que subió el metal no sé cuánto y nos lo suben también. E isto pero canto gastas tú nun rally? Como una radial prendida. A tope. Pero en pasta, nun rally normal do Campeonato de España... Bueno, pero este coche non é normal, coño. xa, un Bueno, pero coche- cantos cartos podes gastar en gasolina nun rally? No, o peor son las rodas. As rodas son unha maravilla, home. Eso dice sempre os gallegos cando ve un coche moi bueno. Mira que- Ou un Ferrari. ou Sí, sí. Os gallegos sempre dicen, Me Dios conozco. mío, canto valerán esas Sí, sí, rodas sí, para sí. que cambiar as rodas. Sí, sí. Canto vale cada roda?
Podo calcular eu, tú sabes? Calculo, no, non sei canto están, pero supoño que estarán a 700 euros. No, Máis, moito un máis. pouco menos. 500 euros. No. Bueno, non lle calculei, é que eu sou heredar boa, sabes? Eu calculei dar 500 euros, pero canto dura cada roda? Esa é a cousa. Depende del cariño que les des. O sea, e non lle dá cariño, que le vai a fuego. Normalmente les damos poco cariño, así que tengo la suerte de ir con Michelin, que son las mejores, y bueno. Como Pues, lle metiche aí a cuña, Que non se ve aí, sabes? más o menos estamos gastando 16 ruedas por rally. Esteu 16 rodas, por Home. Esteu tío, esteu tipo de... Ahora vou falar con Dani. Cuidado. Esteu tipo máis rápido que agora mismo aquí no país, ou que pasa? Este vai É que rápido. non sei se é máis rápido ou non, pero en conxunto co piloto, coche, pilotos, sí. Porque ten un copiloto bueno, ou que? No, non sei, o copiloto non conozco ni Copiloto pon aí, Iglesias. Sí, claro, Ese bueno- conozco. No, es bueno, sí. Home, no, ten que ser bueno. Pero é asturiano tamén, como tío? De Lugo. Nació Bueno, en Lugo, de Lugo é o mismo, y de Asturias. marchou a vivir a Asturias. Pero é que o copiloto de Lugo faiseme raro, Porque os de Lugo somos moi prudentes. No, pues... Este ten pinta de prudente, pero despois pon o casco e... E é bravo. Un fenómeno, No, pirado, Ten 52 anos, un fillo, e a veces vamos polo treito de enlace e falo con él e le digo e ti que necesidade tes de estar aquí? Porque ten unha vida feita e está... Como me gusta cando falas galego. Intento, moi ben, moi ben. Como me gusta. Para a xente que non esteja moi ao tanto do automobilismo ou dos rallies, Cohete fíxose moi viral aí xa tempo cando acabou, algún rally acababa o tramo e iban a entrevistar e falabas en galego. Sí, porque levo desde 2009 Ves cando empezou, xa sabía. a carreiras en Galicia e intento Pero hai moita xente que corre en Galicia e non se anima a falar o galego. Intento que a xente cando falo séntase querida e para mí tamén é moi importante que o galego pois que non pase desapercibido e se podo falar galego, pois Moi bien, sí. Solo que me dá moita vergoña porque Pois que non che día, porque... No, porque meto palabras en asturiano, É meto parecido, bueno. No, pero Fálalle tú invento, asturiano, No, invento. pero que non che dá vergoña porque aparte dá gusto escoitarte. Tú eres de Pravia. Pravia. Pravia é onde é o xabón. Hai un mito aí, sí, bueno. Bueno, Bueno, non había un xabón que era... Sí, non digas marca, Sí, no, que sí. ese non es Michelin, ese non paga. Esa paga, eso non diga nada. Pero era, non había ali algo. Pero no... É un sitio moi bonito, eu parei unha vez ali a comer, Vou unhas faves, wow. Moi ben, en Pravia, Non entra o río así... Cómese bien, sí, es el río donde más salmones salen, el Narcea del Nalón, que Hai que gusta ir tamén alá, moito pescar, angula, un sitio... Oye, pero e a cousa miña, ou tú tiñas familia tamén? Tes un neno, unha nena? No, tengo 11 gatos e 3 perros. No, se dixe sí. Ainda é peor. Cuidado, Non ves que dixo o copiloto, o copiloto ten un fillo, claro, ten un pirao. Porque Claro. o copiloto dixo que tiña fillo, Aí vai pirao. ser, porque dixo que o copiloto tiña un Claro. fillo e eu son da teoría que se tú tes familia me dá a sensación de que vas a acelerar un pouco menos, me parece a mí. Bueno, no momento non pensas na familia tampouco, non? No, eu nunca pensei na penso familia. que non somos xente normal, entonces cando salimos de casa deixamos todo feito por si pasa algo e Bueno, pero ahora os rallies non son. A ver, hai un peligro real, bueno, sí, sempre hai. Peligro sempre hai, a ver, son Hai coches esa moi duros, velocidade. pero hai. Que velocidade alcanza este coche? A velocidade do menos, sempre pregunto o mismo. E a velocidade, canto colle? 180 Vale, e... ya, pero non super sei pouco, claro. Tú 180, pero claro, que estás falando nunha carretera de mierda, pero- con asfalto de No, mierda, pero é que hai árbores. No, donde Por aí hai algún pasa piñeiro, 150 por un Sí, por unha un carretera sitio sucio, estreita. sí. treito sucio, cheo Ao de lado de casas, grava, ao lado de casas, crúzate un can, E pensa nos animales, ves, ao final... Sí, claro. teño feito 2 veces de tal. O ano pasado o Rally de Córdoba, que é Rally de Campeonato de Europa, iba unha recta, vexo un algo, Un algo. un can, e freno,
Pero no propio rally. No propio treito cronometrado. Se non ganache o tramo. Sí, luego perfecto, ainda final no, pero logo acelerei máis. Dije, vale, bueno, así me gusta. axúdame o can, seguro que se acelero máis non pasa nada. Chegache a parar. Llegué sí, y todo el mundo, ahora todo el mundo sabe o que me gustan os animais, entonces, bueno, lo entienden, pero hace 10 anos, en Murcia, en Lorca, o mesmo, un can e freno. Estábamos a 2 segundos de liderato, loitando por gañar o rally, e o copiloto, acelera, que ve un can. Digo, montei un can, por eso freno, porque hai un can, se unha persona sabe lo que está facendo, o can está asustado, está... Porque non era un jabalí, se non por o carajo iba a frenar. No, jabalí tampouco, freno tamén. No, é un doméstica, o problema. É un detalle, é un detallazo. A casualidade da vida quere que nós, sin sabelo, este home, Cohete Suárez, é amigo de Xurxo Carreño. Que non sei de onde vos conocedes ou onde... Das redes. Pero onde vos conocistes? A ti gustan os coches tamén, eres un flipado tamén dos coches. Bueno, é que non podo quitar porque está pegado, que tiño que dar con disolvente. Ah, eu pensei que era teu eso. Non, é que está pegadísimo. É que tes unha... É que non podo falar o que tírame. Isto é unha cousa curiosa. Tes unha cara tan rara que quedache todo ben. É verdad? Quedache todo. É como un triangular, verdad? Bueno, sí. Pero onde vos conocestes físicamente? Na noite. Como na noite? No, de festa. Sí. No, A primeira vez que nos vimos foi que viñeras aquí a Galicia e dixeches, ves comigo que teño vou facer un test, e cheguei ao test... Un test de orina ou de... Non sei se pinchaches ou algo así, non pude probar o coche. Acordaste? Que tiña o seu azul. A primeira foi en Asturias, que fuiste con Manolín, que chovía e... No, eso foi no de terra. Fomos antes a un de asfalto. No. Pero xa fai... Claro, eu cando fixen a pregunta de como vos conocisteis, Pensaste que sería. tú pensaste que me interesaba de verdad. A ver, pero pregunto, non? Claro. Semanando, os dous. No, perdona, que fixen a mellor a pregunta nun tono que daba a entender que me... Claro, que, eu perdona, pensei que tiña que contestar. Foi culpa miña en facer o tono así, foi culpa miña. pero Ok, pues él tuvo o que hai que ter para subir comigo, Sí me gusta. El tamén, en na mesa somos 4, Alguén tuvo memoles a subir nun coche rally. Pero porque tú chegaste a subir con el no coche? No, pero nun de rally tamén, sí, máis quero decir, Eu subiría- quero decir que faltas ti. Cohete, eu subiría contigo de Mil Amores, pero hai un problema. Tes Eu, gatos. si me pasa algo a min, que vai ser desta xente. xa, é verdad. Mira, Les preguntamos o no. Contanos que é iso. Me interesa isto. é Non un sei que aparato porque... É un aparato a veces- xa, unha a veces- rumba. Sí, igual. José fai a veces nas historias de Instagram así como xogos de reflexos, porque ao final do que... Eliminado. disparo! Cando tens que conducir tens que ter moitos reflexos, non? Entón isto é para unha prova de reflexos. Tens que pulsar cando o contador chega a 5 segundos. Me cago en tal. Que contador? Un contador que contador vamos que hai por aí. Ah, no, está? a mí dame isto. Pero tú dame pararon isto. 5 segundos Para exacto. darlle o botón os 5 segundos. Solta. Prova de reflexos. Aí. Oh, non furlou. No, dalle, ahora non che foi. Dalle con moita forza. Ui, No, casi. pois jodéstreme porque iba clavado, Sí. Soltame outra vez antes que mate a Dalle. alguén. Soltame outra vez. O sea, 5 exactos. Sí, 7 descentraches. Bueno... No, proba tú que eres moi espabilado. tú. Espérame, eu reflejos ao ser amputado teño moitos, ahora xa verás, en 6 Os segundos. que? vou ver. Que terá que ver unha cousa con outra? O amputado temos ter máis reflejos, por chegar a unha persona normal e tens que esquivar ou algo. Tontería máis grande, por No, favor. que sí. De feito, non me deixaron fer a ruta do Cares porque andaba con un bastón e podía obstruir os camiños, sabes? Decían, meu, se pasa algo que pasen por o camiño. Solta E vai, aí. cuidado, Dalle. Cuidado con máis cariño que es. Pero que? Estás ben, estás ben. Quero xogar. Solta, pero espérate pouco. Solta no eles de arriba e tú tens que paralo na máis. Vale, non pasa nada, a ver, espera. A ver, ahora. Pero para que le toca? Hai que parar o can de especie. Pero ao final é inútil de todo, Comienza a contar. Empeza el e tú tens Dalle. que paralo en 5. Perfecto, ahora vamos a clavar, tranquilos. A ver.
Ten algo de lag, ten algo de retardo. Algo de? Algo de lag, retardo. Como os avións. ¿Tú quieres probar o paso yo a cohete? Pasa yo, No, paso yo a ti. No, a ti gusta no, competir. no, Dalle, que a ti gusta che competir. Dalle. A competir gusto ya, lo vi. A ver se faz ben algo esta noite. Viña. Vou marchar. Dalle. No, xa está. É que non calca ben. Ao final non somos ben todos, sabes? Ao final... Hai que facer así. Cohete, ten lag, ¿Qué quedar duro o qué? Hai que darlle duro. Sí. Mira que ten Pero vos retardo. entrenades, por eso trouxeches pelotas, porque Se cae uno. vos entrenades os reflejos con movidas de... No, digo movidas de botós y eso. Son muy necesarias para los rallies. As pelotas, sí. Tonto, Hai que ter moito. Pelotas tamén hai que Hai que Venga, ter moito. prova a ver. ¡Qué tensión! Hai trampa acá, hai trampa seguro. Hai trampa. Hai trampa. Quero ver outra, quero bar. Eu quero ver, no, aí... No sé, Non Rick, sei, parece cheira mal, falso. sí. Cheira Non mal, sei. Pan de Ibes o fin de semana dixeche? Este, Este no, el rally, siguiente, para la el siguiente Nucía, rally. Alicante. En Alicante, vale. Como vas? Vas ganar o campeonato ou non? Dime que sí. Non foi así rotundo, pero... Oye, a mí gustaría ir a verte un día a un rally destos, eh? Pero ven un test y sube, ¿o? Un test que é un test? Dame una voltiña, probamos coches. damos una voltiña. Ui, ¿Qué la- voltiña. No, de verdad. Dáuchela con cariño. Esto é como a tele, vas No lle subiendo faz caso. volumen, dices, me voy ben, eu voy... De No, verdad. eu só che vou dicir a moda. Así. Así. Mira, Robert, foi a vez que máis preto vin a morte, pero a vez que máis seguro me sentín da miña vida. É unha morte segura. Eres un fenómeno, Sí. gracias por vir aquí e gracias por darlle este Gracias de cariño corazón. a Dani.